O proxecto que hoxe vamos a presentar, o estudo de perfis profesionais de futuro e novas titulacións e especialidades universitarias, forma parte deste plan que acabo de citar e ten unha finalidade básica, e é definir, facer unha prospección de futuro para que a partir do ano 21 fagamos colectivamente unha reflexión como goberno, como sociedade, como país, como universidade, para saber que é o que a universidade espera de nós. E cando digo espera de nós, digo das universidades, digo tamén da administración autonómica.